Fronteo e fraquilismo e os espoliadores juntos reavivados de cuidado no noso monte. Presento unha curta en intersección en Coruña, chamase Alboroque e surxe da necesidade de falar do monte galego, de como recuperar o bosque autóctono. A terriña non se toca, a terriña non se rouba. A curta vai misturando como dúas historias, unha persoal e outra máis política que ten que ver co territorio galego. Vai misturando unha tensión entre industrial e natural. A curta mistura esas dúas plantas, eucalipto e acacia. O eucalipto coñecedes xa a problemática ben e a acacia é máis descoñecida. En realidade hai moito máis problema tamén en Ourense, na zona do Ribeiro, e ten que ver que o descontrol desa planta foi a raíz do incendio, donde se propagaron como todas as semillas e de repente brotaron demasiadas e cada vez que hai como un monte de acacia, pois vai afogando todos os árbores autóctonos. Eu diría que a acacia fala moito máis do abandono do rural en zonas menos habitadas, non? Co eucalipto que fala máis do monocultivo. O olor a lume é algo familiar, por desgracia, sabes? Eu eso animo a un pouco repensar colectivamente a urgencia que é de reestruturar un pouco a nosa relación co rural. Neste mundo que está fatal e o rural está completamente abandonado, quería mostrar un pouco eso, ca canción, cos nenos e acabar nun tono un pouco máis cursi e subversivo e con un pouco de esperanza. Eu formo parte tamén dos brigadistas. Despois das brigadas suélese facer o tradicional alboroque, un festexo e unha comida colectiva e se non, pois espontaneamente pois, se canta ou se comparte.